Ao longo de toda a mañá foron moitas as persoas que se achegaron ata esta mesa informativa emprazada no Hospital do Barbanza para interesarse polo dano cerebral adquirido, unha doenza sobre a que aínda existe moito descoñecemento. Nos estamos aquí dándolle información a todas as persoas que se acheguen ao hospital, intentando explicarlles en que consiste isto do dano cerebral adquirido e que coñezan un pouco cales son as causas que poden derivar nesta discapacidade. O habitual é que non coñezan o nome da discapacidade. Tamén me atopei con persoas que sí que coñecían a labor de Sarela, que lles sonaba tanto a discapacidade como a entidade, e logo persoas que non lles sonaba esta discapacidade, pero que sí, elas mesmas tiveran un ictus en algún momento da súa vida. Ademais de coñecer as súas principais causas, como poden ser o ictus ou os tumores cerebrais e a importancia da prevención, tamén se presentaron as actividades que desenvolve Sarela, unha entidade sen ánimo de lucro que dende hai 2 décadas ven prestando diferentes servizos aos pacientes con dano cerebral adquirido e as súas familias. Sarela é unha entidade sen ánimo de lucro que naceu fai 20 anos da man de familiares e persoas con dano cerebral adquirido, para defender os dereitos das persoas con esta discapacidade. Ten programas de información e apoio tanto a persoas ca discapacidade como as súas familias, programas de rehabilitación terapéutica, programas de reinserción laboral con orientación laboral, tamén programas de ocio, tempo libre, voluntariado, incluso ten centro de día. Sarela dispón dun punto de información fixo no Hospital do Barbanza que está operativo os primeiros venres de cada mes en horario de 10:30 a 1:30.